Repugnante ou repugnante? Cantas veces escoitaches isto? Es ben repugnantiño, Estar feita unha repugnante. Ollo, porque repugnante tes que escribilo sempre con G, aínda que non leas ese G. De feito, é máis común non ler que ler ese G noutras palabras. Ignorante pode pronunciarse ignorante ou ignorante, pero non ignorante. Benigno pode pronunciarse benigno ou benigno, igual que maligno. Ese G pode ser tan relaxado que case nin se pronuncia. E recorda, o que sí que é incorrecto é pronunciar ese G como un iota en castelán. Resignar e non resignar. Magnetismo e non magnetismo. E hai unha che de palabras terminadas en G, pero non son de orixe galega. Pero tamén esas poden ter unha pronuncia relaxada. Zigzag pode lerse zigzag ou zizá. E que pasa con iceberg? Porque todos dicimos iceberg. Pois debes saber que a pronuncia recomendada é iceberg, igual que en portugués ou en castelán de Hispanoamérica. Digo eu.